As vacacións son o momento para que toda a familia se relaxe. A 50 metros, vire á dereita. Dereita. Ah, ¡Xesús! It's such a happy day. É o momento de resolver problemas. Están convidadas tres bulímicas. Dices que as poñamos cerca do buffet ou afastadas de... Poñelas cerca dos baños seguramente será máis importante. É o momento de ser curioso. Tío Gavin, ti é rico. Esta casa é enorme. Non. Son vendedor en curto. De pantalóns curtos. Eu necesito unha lista. Unha lista? Sí, das mentiras que imos contar. Vos, como andades? Pois, ben, andamos moito, moito mellor que... Ás veces, cando os grandes discuten, dan enfadar moi alto. A verdade é que todo ser humano é ridículo á súa maneira. A súa baixa... Así que non deberíamos xulgar aos demais. Por que nos estamos facendo pasar por isto? Porque ao final, nada diso importa. Mamá e papá fan todo o tempo. De acordo, pero... Dille iso ao teu porco FDP e noxento abogado. E tamén a palabra con C. O noso último verán en Escocia.